A Xunta desbloquea a variante de Alba. A conselleira de Infraestructuras presentou hoxe en Pontevedra o novo proxecto para esta vía tan demandada que unirá as estradas de Vilagarcía e de Santiago como alternativa á PO 225. Cun trazado moi semellante, o proposto no 2021 contará cun investimento de 12 millóns de euros. Que tal, saúdos? Haberá que agardar alo menos ata 2029 para que esta nova variante de Alba sexa unha realidade. Vémolo de contado despois dos titulares. A Deputación de Pontevedra consegue financiamento europeo para impulsar 5 novos proxectos na provincia. O organismo captou preto de 1,8 millóns de euros de Europa para iniciativas relacionadas coa eficiencia enerxética ou o envellecemento activo, entre outros. O Concello de Boiro sai ao paso das queixas de moitos veciños pola suba experimentada no recibo da auga correspondente ao terceiro trimestre do ano. Culpa desta situación os cambios que afectaron o persoal do Departamento Municipal de Augas e as ferramentas que se empregan para a xestión dos cobros e a realización das lecturas nos contadores. O Laboratorio Ecosocial do Barbanza presenta en Rianxo os seus resultados tras 2 anos de traballo pola xestión sostible dos montes. O proxecto no que participan diversas administracións está impulsado pola Fundación Ría. As centolas e os cogomelos únense no Grove. Foi nun show cooking organizado no marco da Festa da Centola do Grove que continúa durante esta fin de semana. 2 cociñeiros mecos, Marcos Otero e Óscar Cousido, foron os encargados destas elaboracións nas que combinaron estes 2 produtos en distintas propostas. E Meis volve a animar as vendas de Nadal no comercio do municipio. O Concello impulsa de novo a campaña Este Nadal Prémiate Meis, no que pon en xogo máis de 3.000 euros en rasca e gaña. Ademais, hoxe tamén presentaron o conxunto da programación de Nadal, da que salienta unha festa baile de Aninovo logo das badaladas de fin de ano. Pois imos con todo, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Xunta desbloquea a variante de Alba. A conselleira de Infraestructuras presentou esta mañá en Pontevedra o novo proxecto para esta vía tan demandada que unirá as estradas de Vilagarcía de Santiago como alternativa á PO 225. Cun trazado moi semellante, o proposto no 2021 contará cun investimento duns 12 millóns de euros. Iso si, haberá que agardar alo menos ata 2029 para que sexa unha realidade. Avances para converter a variante de Alba nunha realidade. Hoxe presentouse o novo proxecto para esta demandada infraestrutura cun trazado moi semellante ao proposto no 2021. Crear outra conexión entre a 531 e a Nacional 550 que desconxestionará todos estes viarios, pero principalmente é moito 225, que evitará tamén, isto é importante, que ese tráfico teña que entrar en Pontevedra, o cal desconxestionará o núcleo urbano de Pontevedra, o cal tamén é bo, que permitirá un acceso máis directo á costa a través da variante de Pollo, que permitirá un acceso máis directo ao Centro de Saúde de Lérez, incluso a Montecelo. O vial terá preto dun kilómetro de trazado, conectará a PO 531, coñecida como Estrada de Vilagarcía, dende a recentemente estreada rotonda de Campañó coa de Santiago, a Nacional 550, no lugar da Cendona. Terá un custo de ao redor de 12 millóns de euros. 2 novas glorietas máis a terceira glorieta en Campañó, un viaducto para salvar a P9, viarios de intersección para conectar e seguir conectando todas as estradas de carácter municipal, unha senda peonil ao longo de todo este viario, vías de servicio para que se permita a conectividade e o acceso de todas as fincas que se vexan afectadas, por suposto os debidos pasos de peóns para permitir esa conectividade necesaria. Estamos a falar dunha infraestructura moi necesaria e que redundará en beneficio de Pontevedra e da comarca. O novo vial terá un carril de 3,5 metros por cada sentido e beiravías de 2 metros. Outro dos obxectivos que cumprirá é o de desconxestionar a PO 225 no lugar de San Caetano. É unha estrada que, a pesar da súa configuración, ten 12.000 vehículos ao día, o cal é moitísimo. E non só ten un elevado índice de vehículos rodados, senón tamén peonil.
polos veciños e polas veciñas e tamén polos moitos peregrinos que concurren por esta infraestructura toda vez que por aí discurre o Camiño de Santiago. Ademais, sabedes tamén que temos ese viaducto do ferrocarril con ese gálibo non moi elevado e que moitos dos aquí presentes sabedes que non son poucas as veces que entronca un camión. Segundo a conselleira, o trazado desbloquease agora co consenso de todas as partes, escollido como que causa un menor prexuízo a nivel técnico. O alcalde celebrou este paso adiante e recordou a contribución do Concello ao conseguir a cesión da Nacional 550 por parte de Fomento. Hoxe é un día moi alegre, unha boa noticia, estou moi contento, pero quero recordar que isto tuvo, digamos, un punto de inflexión cando nunha reunión co presidente da Xunta por fin me comunica que a Xunta entendía que era necesario facer a variante de Alba. Estamos a falar de outubro do 2023. Aínda haberá que agardar para que a variante de Alba sexa unha realidade. A previsión da Xunta é que no primeiro trimestre do 2026 se celebren as reunións coa participación de técnicos municipais para rematar a redacción do proxecto. Despois realizaríase a tramitación ambiental simplificada para poder expoñelo ao público a finais de ano. Así, a aprobación do trazado definitivo e a licitación do proxecto produciránse no 2027. A obra ten un prazo de execución de 24 meses, polo que a variante non estará rematada, alo menos, ata o 2029. E a Deputación de Pontevedra consegue financiamento europeo para impulsar 5 novos proxectos na provincia. O organismo captou preto de 1,8 millóns de euros de Europa, que completará cunha achega de máis de 600.000 de fondos propios. Estas iniciativas relacionadas coa eficiencia enerxética, o envellecemento activo, a protección dos castiñeiros e a promoción dos territorios transfronterizos. Novos fondos europeos chegan á Deputación de Pontevedra. A Administración Provincial conseguiu financiamento para impulsar 5 proxectos que suporan a mobilización de 10,6 millóns de euros. Deste total de 10,6 millóns de euros, a Deputación achegará 2,4, 1,8 de recursos de fondos europeos e algo máis de 600.000 euros de fondos propios da Deputación. Así, a Deputación participará en Smart Building Cup, un proxecto de eficiencia enerxética en edificios públicos valorado en case 2,5 millóns de euros. Tamén na iniciativa a Waves, de posta en valor do patrimonio marítimo e inmaterial, valorado en 1,7 millóns. 1,8 millóns de euros de fondos europeos que falan moito e moi ben da acción comunitaria, do apoio comunitario da administración local, dos lazos con Portugal e tamén do traballo que aquí se realiza para captar recursos, neste caso, de Europa. Outros proxectos que se verán beneficiados son Activa Rural Transfronteirizo, unha iniciativa de promoción do envellecemento activo nas rexións transfronteirizas por importe de 5 millóns de euros, Chestnut Care, unha estrategia de protección dos castiñeiros ante os desafíos climáticos que está valorada en 930.000 euros, e Ecofront Miño, de promoción sustentable de espazos próximos á fronteira, por case 1 millón de euros. Saiban tamén que a Deputación de Pontevedra destinará 680.000 euros a novas melloras no Centro Príncipe Filipe. Cunha achega de 468.000 euros realizarase a reforma do Centro de Transformación, o cadro xeral e o grupo da cidade infanto-xuvenil, co obxectivo de renovar as instalacións e solucionar os defectos detectados. Por outra banda, os 216.000 euros restantes destinaránse á adquisición de peles de madeira para as caldeiras de biomasa combustible do recinto. Xunto con estas contías, o presidente Luís López recordou que nestes dous últimos meses do 2025 aprobáronse 3.600.000 euros para a mellora do edificio principal de Príncipe Filipe e outros 1,4 millóns de euros que se destinarán á reforma e modernización integral do seu pabillón deportivo. En resumo, 5,7 millóns de euros para convertir este espazo nun proxecto cheo de futuro, que é un símbolo da política social da Diputación e tamén da aposta clara, decidida e firme pola cidade de Pontevedra por dotalo con instalacións públicas de calidade, modernas, accesibles e sostibles.
O Executivo de Boiro sai ao paso das queixas de moitos veciños pola suba experimentada no recibo de auga correspondente ao terceiro trimestre deste ano. Culpa desta situación os cambios que afectaron ao persoal do Departamento Municipal de Augas e as ferramentas que se empregan para a xestión dos cobros e a realización das lecturas nos contadores. Dende o Concello piden desculpas aos veciños afectados por esta situación, aínda que aseguran que tras as comprobacións realizadas as medicións son correctas e os consumos facturados tamén. O tenente de alcalde Luís Ruiz saiu ao paso das queixas de numerosos veciños e tamén dos grupos da oposición pola suba dos seus recibos de auga correspondentes ao terceiro trimestre deste ano. Ruiz sinalou que son un dos concellos co recibo máis baixo da comarca e achacou este incremento aos cambios realizados no Departamento Municipal de Augas e as ferramentas que se empregan para a xestión dos cobros e a realización de lecturas, o que provocou que no último trimestre de 2024 e no primeiro de 2025 as lecturas fosen estimadas. De facer unha estimación á baixa ten como consecuencia que hai un consumo que non se cobra e que queda acumulado. Vale. Esta regularización que se comenzou a facer no segundo trimestre do 25 e sobre todo se fixo no terceiro trimestre do 25, este terceiro trimestre que é o dos meses de verán, bueno, pois é o trimestre que habitualmente máis consumo teñen as familias porque, bueno, pois facemos un uso da agua máis grande que durante outros trimestres. E se une a este trimestre do verán, se unen eses consumos que non se habían facturado con anterioridade e iso provoca que no terceiro trimestre pois haya un recibo máis elevado do que viña sendo habitual por parte dos usuarios do abastecemento municipal e esta é a explicación que temos que dar. Dende o Concello piden desculpas a todos os veciños afectados, aínda que tras as comprobacións realizadas se constatou que as medicións están correctas e que os consumos facturados son reais. Pedir desculpas polo feito este que se produxo de forma extraordinaria este cobro do terceiro trimestre e indicarlle aos veciños que vamos a seguir a traballar de cara a unha digitalización do servicio que é o que outras cidades e povos de maior importancia que o noso pois están camiño de eso, non para que non teñamos que seguir con a lectura manual e cunhas persoas dedicadas a esa lectura e que podamos ter esa lectura de forma digitalizada en calquera momento que o necesitemos e poder facturar xa os consumos de forma moito máis eficiente e moito máis fácil para todos os traballadores que temos no servicio, non? Ruiz quixo contestar tamén aos grupos da oposición, que acusaban o Executivo de deixadez polo mal estado do Servizo Municipal de Augas, algo que negou taxativamente. Non hai deixadez pola nosa parte, nin moito menos. Quen nos antecede a nós no goberno é o Partido Popular, o sea, nós recibimos o departamento como eles o deixan. E eu teño dito en algunha ocasión e eu teño manifestado diante dos veciños, hai que recordar como deixaron eles o departamento e como temos nós agora e todo o que levamos traballado para mellorar este departamento de este servicio do abastecemento de agua. Hai que recordar como teñan, por exemplo, o bombeo de abastecemento do lugar de Brazos, como non lo deixaron a nós, porque cando nós o recollemos era o que había montado Velo, vale, era o que había montado Velo e como temos nós agora Brazos, vale, despois de toda a inversión que temos feita en ese bombeo. Por poñer un exemplo. Outro exemplo é o da propia ETAP, os depósitos de agua de onde nós non abastecemos o resto da población e onde se realiza o clorado da auga, como nos deixaron os depósitos, as tubaxes, o Partido Popular, o sea, cando nos chegamos aquí, como estaban aquelas condicións, que incluso había, e xo teño comentado en unha ocasión, había madeiras taponando as fugas que tiñan as tubaxes. Isto era o que había cando nos encontramos e como temos nós ahora mismo o servicio despois do noso paso polo goberno. O Concello de Noia saca a licitación o acondicionamento dos xardíns Felipe de Castro. A actuación suporá un investimento de máis de 90.000 euros financiados con fondos europeos Next Generation para a posta a punto dunha das principais zonas verdes do centro urbano.
Ademais do seu valor paisaxístico, os xardíns Felipe de Castro constitúen un dos elementos patrimoniais máis importantes de Noia, situados sobre os antigos terreos do convento de San Francisco e configurados como espazo público dende mediados do século XIX, precisan dunha intervención para mellorar o pavimento e a accesibilidade, así como a sustitución do mobiliario en mal estado. A remodelación e condicionamento dos xardíns de Felipe de Castro, nesto que estamos aquí. Bueno, estes xardíns creo que necesitaban unha obra deste tipo, algo moi demandado pola ciudadanía. Podemos ver perfectamente as xarcas que hai, os desniveles, incluso a xente maior, a nivel de cuestións de accesibilidade e demais. E entón vamos a poñer os xardíns de Felipe de Castro donde creo que se merecen, e creo que o resultado da obra vai ser moi satisfactoria para todo o mundo. Vaise botar unha especie de pavimento compactado, de xabre, acondicionado e aprobado por Patrimonio, perfectamente adecuado á realidade dos xardíns. Non é esta a única obra con cargo aos fondos Next Generation que ven de licitar o Concello, que aposta tamén polo condicionamento dos accesos á senda litoral do Obre, pendentes de rematar. Nesta zona actuarán tamén no albergue da Chaínza para dotalo dos servizos que permitan a súa apertura. Unha senda do Obre que faltaban escasamente 50 metros por finalizar un tramo, que tamén o vamos a incluir, dotar o albergue da Chaínza de todos os saneamentos e suministros necesarios, que, como todos sabedes, estaba sin eles, algo que é, desde o noso punto de vista, totalmente injustificable. Estas actuacións enmarcadas no plan de turismo sostible suporán un investimento total próximo aos 200.000 euros, destinados a seguir mellorando o patrimonio ambiental e histórico da vila. Seguimos en Noia. Solo Empresarial do Atlántico acaba de adxudicar tamén a elaboración do estudo de viabilidade que determinará as condicións técnicas, económicas, urbanísticas e ambientais necesarias para a posible ampliación do parque empresarial da localidade. Así o trasladou a xerente de SEA, Beatriz Sestallo, nunha xuntanza ao alcalde Francisco Pérez. Sestallo avanzoulle tamén ao rexedor que os responsables da empresa xudicataria deste estudo se comprometeran a emitir un informe preliminar ao longo deste mes de decembro. Dende o Concello valoran moi positivamente este trámite, insistindo na urxencia de poder dispoñer de máis superficie industrial, xa que a existente se atopa completamente esgotada e a demanda é altísima. O alcalde noiés quixo agradecer tamén a SEA a súa rápida resposta e comprometeu todo o apoio do seu equipo de goberno para conseguir alcanzar esta meta que suporía un impulso decisivo pro desenvolvemento económico da zona. Xa está operativa a nova web da Consellería do Mar, onde se ofrecen datos de estacións de monitorización de parámetros ambientais en augas pouco profundas. Unha plataforma que se desenvolveu no marco do proxecto Redecos, onde se recollen datos que están disponibles pro sector, pero tamén pro conxunto da ciudadanía. A nova web foi presentada esta mañá no Intecmar de Vilaxoán. Na plataforma achéganse medidas sobre, por exemplo, posibles caídas da salinidade que poden afectar os bancos marisqueiros. Os datos conséguense tamén grazas á colaboración das confrarías que se encargan de fondear, comprobar e conservar as distintas sondas repartidas pola costa galega. O Intecmar encárgase despois de analizar eses datos e tomar medidas en función dos parámetros. A conselleira do Mar, que asistiu á presentación do novo portal, destacou a utilidade desta ferramenta pro sector. Uno de los objetivos finales del proyecto Redecos pues es elaborar e implementar una plataforma web para mostrar todos esos datos a las cofradías y a la ciudadanía en general. Llegados a este punto, que estamos ya al final, bueno, obviamente hay que enseñarlo a la Federación Gallega de Cofradías, pero nos parecía oportuno abrir esa convocatoria a todas las cofradías en las que ya hemos instalado equipos y muchas de las cuales ya están aquí también, ¿no? Y entonces, ese es el motivo de abrir esta jornada. Un proyecto bueno, que consideramos que está a la altura de esa vocación marinera que tenemos en Galicia, ¿no? esa vinculación con nuestro mar y con nuestra actividad pues, tanto marisquera como pesquera, que nos va a permitir pues, disponer de ese mejor conocimiento para evaluar pues la viabilidad técnica y ambiental de una zona, tanto para la actividad acuícola, pero también para optimizar la gestión de zonas dedicadas al cultivo de marisco. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos a programación de Nadal que teñen preparada nos concellos de Meis ou Meaño.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Pontevedra volve mirar cara a Cativada para camiñar cara a cidade do futuro. Hoxe presentouse a iniciativa Pontevedra e a Vila do Mañá, un proxecto que engloba diferentes accións participativas coa infancia como protagonista do modelo urbano. As actividades están dirixidas a crianzas e adolescentes a partir dos 6 anos e desenvolveránse os días 22, 23, 29 e 30 de decembro na Casa da Luz. A proposta pasa por entender a cidade como un taboleiro de xogo e un laboratorio de aprendizaxe no que os nenos poidan descubrir, percorrer e transformar o espazo urbano a través da arte, da arquitectura e da experimentación directa. O obxectivo é que coñezan mellor o seu hábitat, valoren o patrimonio material e inmaterial e participen da cidade para crear unha poboación crítica. A iniciativa xa se desenvolveu en máis dunha trintena de municipios galegos, entre eles Vilagarcía ou Ribeira. Ademais, foi galardoada o ano pasado na Bienal Iberoamericana de Arquitectura e Urbanismo. A participación é gratuita, pero é necesario inscribirse no espazo Apúntate da web do Concello. Para nós é un reto traballar en Pontevedra, porque xa tendes o traballo feito do que nos facemos, entón aí vamos a pôr a proba se realmente se entende a cidade como vos la plantexastedes. Estamos moi ilusionados por chegar a Pontevedra, moitísimas gracias por acollernos. Gustaríame recoller ou que se traballara, si é posible, dependendo da metodoloxía, que os nenos recorden como era Pontevedra antes. Imaginadevos os nenos e as nenas imaginar que sería da súa cidade si estivera chea de coches, non? Como sería Michelena, como sería o Nadal nunha cidade na que a Praza do Concello era unha rotonda xigante, como sería o Nadal na Ferrería se en vez de ter un poblado tivésemos coches aparcados en batería. Máis cousas, o Pazo do Martelo de Rianxo colleu esta mañá o acto de presentación dos resultados do Laboratorio Ecosocial do Barbanza tras 2 anos de traballo pola xestión sostible dos montes. Ademais de diversas administracións, no proxecto impulsado pola Fundación Ría participan a Plataforma pola Defensa do Monte e as comunidades de Montes de Rianxo. A recuperación de terras en abandono é un dos piares sobre os que xira o Laboratorio Ecosocial do Barbanza, un programa pioneiro desenvolvido pola Fundación Ría que leva varios anos traballando na xestión sostible do territorio dende unha perspectiva ambiental, social e económica. Ao longo destes 2 anos pudemos consolidar estas redes de colaboración coas entidades locais, traballando en máis de 500 hectáreas con traballos reais silvícolas de manexo deseñados polas propias comunidades, traballos de gandería regenerativa que foron implementados en máis de 40 hectáreas ao longo deste período e que agora pois aparecen como unha oportunidade para seguir xerando emprego, amosando que o rural ten futuro, que pode ser que é unha parte central da nosa cultura, que existe un coñecemento do seu manexo que todavía podemos aproveitar. Os resultados presentados esta mañá amosan o éxito da iniciativa como transformadora do medio rural, creando emprego verde e favorecendo a prevención de incendios forestais cun monte vivo e coidado. Unha transformación que se pode constatar efectivamente no que é o ámbito de prevención, de millora da saúde das masas forestales, da posibilidade de diversificación de recursos e o que vai a ser pois a millora da biodiversidade en esta zona, tamén da prevención de incendios. A posta en marcha desta iniciativa foi posible grazas á colaboración entre distintas administracións públicas e entidades. Está financiado pola Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica, en colaboración coa Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o Concello de Rianxo. Para o Goberno Central é un orgullo axudar financiariamente a estes proxectos e contar con todo o tecido asociativo, todo o tecido de todas as administracións e creo que ese é o camiño. Un paso fundamental cara ao desenvolvemento sostible do territorio sen perder de vista a conservación dos nosos recursos, pero vendo esos novos xeitos de xestionar o territorio e facendo partícipe a toda a comunidade. O que se veu, efectivamente, nas moitas hectáreas nas que se traballou, particularmente no Concello de Rianxo, foi unha transformación radical, incluso me atrevería a tildalo de revolución da maneira de entender a nosa relación co monte nos últimos anos, un traballo que no momento no que estamos, no que falamos dos resultados destes 2 anos de traballo, o que toca é buscar as vías para darlle continuidade, para que non haxa un retroceso, senón ao contrario. Esa continuidade virá da man de novas accións como un plan de ordenación conxunta en 6 comunidades de montes, a creación dunha comunidade enerxética, a plantación de frondosas ou o uso compartido dun aserradoiro.
E seguimos no Barbanza, xa está a venda o calendario solidario de Ámbar. Un ano máis reproduce as portadas de series de ficcións españolas e galegas cuns actores de excepción. O resultado das fotografías tomadas por Pichero foi presentado esta mañá no Teatro Elma da Pobra. Os usuarios de Ámbar volveron poñerse baixo as ordes do recoñecido fotógrafo Pichero para dar o mellor de si no calendario solidario. Este clásico do Nadal, que xa vai pola súa 11ª edición, constitúe un dos eventos máis agardados do ano pola entidade, e non só polo resultado final, que tamén, senón polo proceso de rodaxe. Ilusionados, as persoas que participan no calendario non poden vivilo dunha forma máis viva, porque os días que se elabora o calendario é como que lle gira a vida, entonces están pendientes de todo o que teñen que facer, de como se van a caracterizar, o sea, ali é como unha pasarela, sabes, donde nós estamos é unha pasarela que velos pasar primeiro dun xeito e despois xa pasan totalmente transformados no seu personaje, pero bueno, vivilo con eles é moi bonito. Se é bonito o calendario, o proceso previo é moi bonito. A temática volve xirar sobre as series de ficción, reproducindo fielmente as portadas de varios títulos ben coñecidos. Este ano volvemos a apostar polas series, porque encontramos aínda moita diversidade neste 2024-2025 en opcións de cartelas, e apostamos por meter todo series españolas, apostamos polo cine e polas series españolas, hai algunha galega tamén que sempre nos gusta do que a botar man, e pois nada, 12 meses, 12 series, intentamos apostar tamén pola comedia e polo social, que é un pouco que nos move tamén a facer este calendario, que xa vai pola súa 11ª edición, e nada, pois 11 anos dando todo. Os interesados en reservar o calendario xa poden facelo tanto a través da web de Ámbar como na sede da entidade. Editáronse tanto en formato de parede a 7 euros como de mesa por tan só 3,5. E seguimos no Barbanza, xa está a venda o calendario solidario de Ámbar. Un ano máis reproduce as portadas de series de ficcións españolas e galegas cuns actores de excepción. O resultado das fotografías tomadas por Pichero foi presentado esta mañá no Teatro Elma da Pobra. Ribeira organiza as segundas xornadas do Botrato á infancia e adolescencia. Será a vindeira semana, os días 11 e 12 de decembro, no novo auditorio. As xornadas que teñen como obxectivo reforzar a protección dos dereitos dos nenos e os mozos, así como mellorar a coordinación entre profesionais que traballan diariamente con estes colectivos, enmárcanse na Lei Orgánica de Protección Integral á Infancia e Adolescencia fronte á violencia. Son unhas xornadas, como digo, que van a marcar ese xeito de traballar con estes dous colectivos nun momento moi importante das súas vidas, e que queremos un pouco dentro do Concello de Ribeira tamén é poñer de manifesto o férreo compromiso que temos con estes dous colectivos e con que dende logo se promocionen sempre os dereitos dende a infancia e ata a adolescencia. As xornadas dividiránse en diversas charlas, pero tamén incluirán obradoiros. Abren con comunicación afectivo consciente no acompañamento á infancia. Dura 1h30 e logo a 6 temos o segundo obradoiro, que é prevención e xestión consciente dos conflitos. Están a cargo de Noelia da Riva García, da cooperativa Atalayas. A formación está dirixida a profesionais que traballan directamente coa infancia e adolescencia, especialmente nos ámbitos sanitario, educativo ou social, así como membros das forzas e corpos de seguridade. As prazas son limitadas e axudicaránse por rigorosa orde de inscripción, dando preferencia a aquelas persoas que desenvolvan o seu labor no ámbito municipal de Ribeira. Estas xornadas contan ademais con financiamento da Consellería de Política Social e Igualdade e do Ministerio de Dereitos Sociais e Axenda 30. E a Deputación de Pontevedra recoñeceu onte o talento dunha corentena de mozos da provincia. Celebrouse este xoves a gala de entrega dos premios provinciais da xuventude, na que foi a súa 9ª edición. Os premiados foron escollidos entre máis dun 100 de candidaturas, batendo novo récord de participación. A Deputación de Pontevedra recoñeceu onte o talento da mocidade da provincia. A Administración celebrou os premios provinciais da xuventude con 39 galardoados dunha dúcia de disciplinas diferentes dos ámbitos das artes, a investigación e a sociedade. Nesta era na que aparecen plataformas tan diversas
con contidos moi amplos, eu quero poñer en valor a mellor posible. A plataforma Rías Baixas. Nin TikTok, nin Spotify, nin Twitch, nin ninguna se semella a esta plataforma, a plataforma Provincia de Pontevedra. A gala volveu superar todos os rexistros anteriores, así presentáronse 111 candidaturas. Entre os galardoados repartíronse preto de 31.000 euros. Apoiar a mocidade é todo o que trae consigo vanguarde, creatividade, enerxía, talento, ilusión, progreso, é unha aposta segura. Como tamén o é que unha casa como esta siga permanentemente obrigada a conectar con vos e acudir ao vosso encontro alá donde estedes en calquera momento da vosa vida. Entre os premiados destacamos as pontevedresas Luis Elena Tilbe e Andrea Dávila en deseño e moda e investigación en artes respectivamente, Laura Paz da Illa da Arousa en fotografía original e o tamén veciño de Pontevedra Fabio Rivas na categoría de narrativa e tamén poesía. Más allá de agradecer solo a la Diputación, a mi universidad, que fue la que me dio puerta a crecer, a crear y a conocerme creativamente. Cómo combinar a expresión dun mismo interior, que todos temos un universo interior totalmente distinto e infinito, imparable, intentar, sempre temos nosa decisión de si abrilo ao mundo ou non, isto é un pouco que quería expresar. Creo que é un bon momento estes breves segundos para lembrarmos a todas as persoas que sofren a diario calquera tipo de discriminación pola súa raza, pola súa orientación sexual ou pola súa identidade de xénero. Agrobense Lucía Rodríguez e o Vilagarcía Manuel Alejandro Vázquez recibiron o terceiro e o segundo premio na categoría de banda deseñada. As catoirenses Elena Figueiro e Vanessa Parente o terceiro en contido audiovisual. Miguel Aitor Jamardo de Caldas de Reis recolleu o segundo premio en iniciativa empresarial e os traballos de investigación en artes de Rodrigo Cumbraos e Carlos Fernández de Pontevedra foron galardoados co terceiro e segundo premio respectivamente. Tamén se recoñeceu o traballo musical do pontevedrés Javier Lago cun segundo premio, o igual que a obra poética de Alexandra Fernández. Finalmente, Claudio Gómez quedou tamén en segundo lugar na categoría de serie fotográfica. E as citas solidarias seguirán a sucederse durante todo o Nadal en Ribeira. O día 20 de decembro, o Auditorio Municipal acollerá o espectáculo As que cortan o bacallao, promovido por Bailadela, a Sete Linguas e a Asociación Francisco Lorenzo Mariño. A recadación irá destinada á Cruz Vermella. O espectáculo que levarán este ano á escena Bailadela e as Sete Linguas está inspirado nas mulleres que traballan na conserva. No espectáculo de Nadal contamos unha historia, nos pensamos nunha historia, e a través das distintas postas en escena, acompañados de coplas e instrumentos varios, e a nosa forma de tocalos, ímola contando. Entonces este ano pensamos nunha historia relacionada cas conserva, ca conserveira, máis ben, e cas mulleres que nesa época traballaban ali. A interpretación do público é libre, que cada un pode ir pensando na historia que el coñece ou que alguén lle contou, ou non hai un argumento cerrado, é moi libre de interpretación. Dende a Concellería de Cultura, que colabora coa organización do evento, destacaron o espírito solidario do tecido asociativo do municipio, con este tipo de actividades en beneficio dos máis vulnerables. O prezo da entrada é de 5 euros, que se destinarán íntegramente á Cruz Vermella para a compra de xoguetes. De ter un tecido asociativo cultural fortísimo, moi implicado, ademais é moi solidario, porque a recaudación deste concerto vai a ir íntegramente para a Cruz Vermella, que logo despois eles van a decir que consiste o espectáculo, ademais de como se poden conseguir estas entradas, que os adianto que se poden conseguir na oficina do Malecón de Cruz Vermella, e tamén van a contar con fila cero para todos aqueles que non queiran asistir, pero sí que queiran aportar 5 euros. As entradas xa se poden adquirir na sede da Cruz Vermella. Os menores de 16 anos entrarán de balde, pero habilitarase tamén fila cero para quen desexe colaborar igualmente. As entradas vendémolas aquí na casita de Cruz Vermella durante toda a semana. Eso non quer dicir que o mesmo día da actuación non esteamos ali tamén para aquela persona que ou non tuvo tempo ou estuvo enferma ou non tuvo ocasión de vir á casita, poda ali aportar a súa axuda tamén.
Con isto pretendemos que todos os nenos de Ribeira, os que temos nós máis ou menos, non queden sin un xoguete. As centolas e os cogomelos únense no Grove. Foi nun show cooking organizado no marco da Festa da Centola do Grove que continúa durante toda esta fin de semana. Dous cociñeiros mecos, Marcos Otero e Óscar Cousido, foron os encargados das elaboracións nas que combinaron estes dous produtos en distintas propostas. Como complemento, as persoas que participaron nesta actividade puideron tamén visitar unha mostra na que se expoñen distintos tipos de cogomelos. No marco da Festa da Centola que organiza en Groves, a Lonxa Meca acolleu un show cooking no que o cobizado crustáceo comparteu protagonismo cos cogomelos. Os dous produtos estrela do outono do Grove foron os eixos dun taller de cociña liderado polos cociñeiros da vila, Marcos Otero e Óscar Cousido. A centola, o centolo cocido é un manxar e o conocemos todos, pero a sorte que temos nos últimos anos é que ademais de restaurantes e marisquerías temos taperías e as taperías preparan a centola de diferentes maneiras, con diferentes produtos do mar e produtos da terra. Por eso queremos co show cooking de setas e centola demostrar que se poden facer moitísimas cousas con produtos de temporada, como son neste caso os cogumelos, as setas e sobre todo a centola. A iniciativa, que contou cunha gran afluencia de público, forma parte da programación das 23ª xornadas dedicadas a centola, unha proposta que arrancaba o pasado 27 de novembro, como sempre, funcionando como un gran revulsivo para a vila. Dende o día 27 hai moito movimento nos nosos establecementos en o Grove, que é un pouco que pretendemos coa Festa da Centola do Grove. Por un lado, promocionar e potenciar un produto que é de excelente calidad, que é a centola do Grove, e por outro lado, favorecer o turismo, desestacionalizar un pouquiño ao turismo nesta zona en novembro e na Ponte de Decembro, para que se acerquen, gracias á nosa gastronomía e, por suposto, a centola do Grove, a degustar nos diferentes establecimentos pois o que nos preparan os chefs. Unha cita que se vai prolongar até este vindeiro luns, aproveitando a ponte da Constitución que temos por diante. Para esta fin de semana longa, tamén moi boas expectativas. Son moi positivas porque os nosos establecementos hoteleiros contannos que teñen máis do 50% das reservas na maioría dos días, e especialmente o sábado moitos deles teñen o 100%. É verdad que se fixera un solazo, ao mellor toda a semana estaría máis cheo do que finalmente se está sendo, sobre todo pola semana, pero bueno, a ponte, si a xente sigue querendo vir ao Grove a probar a centola, pois estamos aquí e creemos que pode ser pois eso, algo moi positivo a pesar de que chova. Unha edición ademais que ven marcada por un produto dunha excelente calidade. Sobre todo o que estamos falando este ano é que, aínda que sexa un poquinho máis escaso, digamos, hai cantidad, pero sobre todo hai calidad. Están dicindo que está sendo extraordinario, eu o que probei de verdad que de 10, e bueno, tamén é verdad que o tempo tampouco lles influe positivamente a eles e estalles costando pois o mellor chegar aos topes, pero que collen o que venden e o que os nosos restauradores poñen nas mesas de extraordinaria calidade de 10. A maiores, esta Festa da Centola complétase con outros reclamos, por exemplo, esta mostra de cogomelos que tamén puideron contemplar os asistentes ao show cooking de onte na Lonxa. Ademais, ao longo desta fin de semana ofrecerán distintas propostas musicais. Este venres á tarde animou o Grove a Charanga Noroeste, e ao longo desta fin de semana hai tamén programadas actuacións de Parandamecos, Canto Dorxo e Arroba de Viño. Meis volve a animar as vendas de Nadal no comercio do municipio. O Concello impulsa de novo a campaña Este Nadal Prémiate en Meis, no que pon en xogo máis de 3.000 euros en rascas e gaña. Por cada compra superior a 20 euros, cada cliente recibirá un boleto que, de resultar premiado, poderá gastar no comercio e hostalería meisina. Ademais, hoxe tamén presentaron o conxunto da programación de Nadal, da que saliente unha festa baile de Aninovo logo das badaladas de fin de ano. Este Nadal Prémiate en Meis. O Concello volve lanzar por estas datas a súa campaña de apoio ao comercio e hostalería local. Un ano máis o Concello pon en circulación 3.040 euros entre os establezamentos do noso Concello, tanto de comercio como de hostelería, e como fixemos o ano pasado, este é o segundo ano que o facemos no formato de rasca e gañas. En total poñense en xogo 32 rascas cun premio de 45 euros e 64 papeletas cun de 25 euros. Por cada 20 euros, cada
cliente recibirá un rasca nunha campaña que se prolongará do 9 de decembro ao 9 de xaneiro. Cada ano que tratamos é de axudar ao noso comercio, a nosa hostelería e a fomentar as compras no noso concello, que é un concello pequeno con non moitos establecementos, pero sí o que tratamos é que desde o concello cada ano, desde que estamos gobernando, botarlles unha man e que ademais animar a xente a esas compras e que ademais o fan máis contentos en esta época, porque que vayas a mercar e que che toque 45 euros, a verdade que, ou 25, a verdade que é agradable. Ademais, o Goberno local presentou esta mañá a súa programación para este Nadal. Destaca a festa de Ano Novo do 1 de xaneiro que impulsa a Asociación Abertula co apoio do Concello. As entradas xa están á venda a 20 euros. Teremos por primeira vez, gracias á colaboración en este caso da Asociación Cultural Abertula e da Cafetería Bruselas, teremos un festa baile de fin de ano no pabillón municipal de deportes que comenzará, pasada, supoño que a 1 da mañán aproximadamente e con música, con animación e que estou convencida de que, porque vai a ser a primeira de moitas edicións desta festa de Ano Novo no Concello de Meis. E para a rapazada hai varias propostas, destacando a visita de Papá Noel e os Reis, o Ludo Meis ou un campamento de saúde digital, entre outros. Tamén en Meaño teñen todo a punto para vivir por todo alto o Nadal. O Concello acaba de presentar a programación deste ano, da que destaca o musical Un Conto de Nadal que organizan pro 28 de decembro. Trátase dun espectáculo no que participan Lao Cabán, a Unión Musical de Meaño, seu coro e a agardada colaboración de Manuel Manquiña e Pepo Suevos. Antes, o programa inclúe outras propostas, arrancando xa o día 12 con teatro coa obra Sorpresas de Nadal do grupo O Merlo. Tamén ese día está prevista a actuación dos amigos do Acordeón das Rías Baixas. O día 16 temos espectáculo de maxia, o 19 un peque festival de Nadal e o 20 a Papanoelada Moteira. Un día despois, o 21, celebrarase o Festival de Nadal con distintas actuacións musicais e o 23 de novo teatro con Vicky e a Felicidade. O día 30, badaladas anticipadas con animación musical e o 4 de xaneiro, baile de Nadal para maiores. O programa rematará o 5 de xaneiro coa visita dos Reis Magos. Ribeira será a sede da final do Nada e Corre, a actividade organizada polo Club Natación Ribeira en colaboración coa Federación Galega de Triatlón e Pentatlón Moderno terá lugar no Complexo Deportivo da Fieiteira o domingo 14 de decembro. O Complexo Deportivo da Fieiteira volverá a acoller a final galega do Nada e Corre, organizada polo Club Natación Ribeira e a Federación Galega de Triatlón e Pentatlón Moderno. A proba terá lugar o vindeiro 14 de decembro a partir das 10 da mañá. Nela tomarán parte ao redor duns 160 participantes, chegados dende diferentes localidades de Barbanza, Ourense e Pontevedra, para categorías dende prebenxamín a cadete. Primero nadan desde 25 metros os máis pequeños hasta los máis maiores que nadan 300 metros. E los máis pequeños corren 250 metros e los maiores 1,5 km. Consta de varias categorías, desde los máis pequeños que son prebenjamines, benjamines, alevines, infantiles e cadetes. Dende o club destacaron a importancia de poder acoller esta proba por terceiro ano consecutivo. Desde el Club Natación Ribeira estamos súper orgullosos de que la final gallega se haga aquí en Ribeira, porque eso implica que todos os clubs de Galicia se acerquen a Ribeira a disputar esta competición. Al ser 160 participantes, quiere decir que esos 160 participantes van a traer a sus familiares a este concello y disfrutar de un día que esperemos que, aunque sea frío, porque es diciembre, sea un buen día y que pasen el día en Ribeira y que conozcan nuestras instalaciones y disfruten del día y que conozcan también nuestro club. Para o Concello, o evento representa tamén unha oportunidade de disfrutar dunha competición de base de alto nivel, no que tomarán parte os mellores nadadores da comunidade. E dentro do Concello o único que apelamos é que este clube siga apostando por estes eventos que dan calidade á nosa cidade, que dan calidade aos nosos deportistas, pon en valor todo ese traballo que fan durante todo o ano, que ao final se ve reflexado en eso, que son categorías base, pero ao final son os nosos competidores de futuro. Bueno, pois así rematamos a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Gocen desta ponte da Constitución. Adeus.